O Percebe segue presente na lonxa da Guiñó. Unha vintena de profesionais extraen este valioso recurso mentre se mantén aberta a campaña nas concesións da confraría. Os meses de febreiro a abril hai un produto do mar que toma protagonismo na lonxa da Guiñó, o ourizo. Estes equinodermos toman o mando nas poxas, se o tempo o permite. Sen embargo, segue habendo espazo para un dos produtos por excelencia, o Percebe. Está subastando diariamente alrededor de 100 kilos. Son 20 personas, máis ou menos, son os que non teñen o seu permiso de explotación, non contan co permiso de explotación de ourizo, entón, damos de cabida a eles. Están traballando na zona de Espiñeirido. E os precios tamén lle están indo bastante ben, están saindo unhas medidas entre 40 e 30, pero é normal, a quedarse o mar, a oferta e demanda tamén co Percebe, e xa lle baixou algo. Valores que está a registrar o Percebe en primeira venta que dan oxígeno aos profesionais, xa que poden sacar un xornal do seu traballo. O que se intenta acadar con isto, que todos ganen algo, e así están as cotizacións bastante boas. Os top este ano están collendo na zona de Espiñeirido, non é que se un Percebe unha calidade moi boa, pero están traballando bastante ben. Os mariscadores tamén están a extraer algo de ameixa. Como se unha zona aí aberta á roja, pero é unha zona pequena e parte disso tamén, tal como están os bancos, non se está extraendo moito. Están extraendo diariamente, cando van, alrededor de 20 kilos, entre os que van, son cantidades irrisorias, só que foi o que é unha pena, con respecto ao marisqueo. E destacou a actividade que se está a manter entre os profesionais do Pósito de Aguiñó. Nós, gracias á naturaleza e a todo, estamos traballando todos, non temos problemas que teñen outras cofradías veciñas, como é a Pobra, Cabo de Cruz, outras cofradías que a súa economía depende toda do recurso do marisqueo, entón é así que están pasando verdadeiramente mal. Nós, contamos con 8 recursos, como Percebe, Erizo, está a xente traballando, estamos traballando. No que vai de ano a lonxa da Guiñó comercializou 25.288 kilos de Percebe, ameixa, ourizo ou navalla, polos que se obtiveron 360.323 euros, cantidades inferiores ao mesmo período do pasado ano, cando se venderon 32.671 kilos de produtos do mar, que xeraron 455.146 euros, segundo se recolle na plataforma Pesca de Galicia.